O prezo do autobús urbano manterá durante todo o ano 2024 a redución, actualmente vixente dos prezos das tarxetas Milenio, toda vez que o Goberno Central anunciou a prórroga na subvencións so transporte público. Esta medida será cofinanciada polo Concello e o Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible, con cargo as axudas directas que o Goberno Estatal lles concede as entidades locais para reducir estas tarifas. Así, a Xunta de Goberno acordou onte a reducción dos prezos dos títulos multiviaxes, dende 1 de xaneiro ata o 31 de decembro de 2024, ambos incluídos. A tarxeta Milenio Ordinaria son 31 céntimos por viaxe, cunha bonificación do 50%. E a tarxeta Milenio Estudiante son 21 céntimos por viaxe, cunha reducción tamén do 50%. O Concello Urensán daralle traslado do acordo á empresa concesionaria deste servizo de transporte urbán para que a medida se aplique dende o día 1.